Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de venres na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe lles a falar de Cerceda Tapea, que comeza xa hoxe venres. Poden degustar esas tapas esta tarde e noite, pero tamén mañán e pasado mañán. Tamén mañán sábado hai sábados de baile e o domingo hai teatro. A semana que ven se pode renovar o DNI en Cerceda. Falaremos tamén de que hoxe se presenta en Ordes ao libro de Ramón Vilar e despois falaremos da viaxe a Salamanca e Zamora, porque hoxe comenzaba o prazo para poder inscribirse. O Concello de Cerceda sigue co programa de envellecemento activo para as persoas maiores para esta temporada. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar en Cerceda tamén a partir da próxima semana e falaremos de unhas xornadas de micoloxía, das axudas municipais para a escolarización que están a tempo agora de presentarse e nos deportes. Repasamos o calendario deportivo desta fin de semana xa con encontros para mañán sábado e tamén para domingo. En canto tempo, para mañán sábado, alternancia de nubes e claros con posibilidade de algunha precipitación en xeito de orballo canto máis ao norte da comunidade. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de Cerceda Tapea, que por primeira vez se fai no noso concello e que comeza hoxe venres a partir das 7 da tarde. O Concello de Cerceda organiza, en colaboración con varios establecementos de restauración e cafeterías do noso concello, unhas xornadas de degustación de tapas que van a ser hoxe venres, día 3, mañán sábado e pasado mañán domingo. Hai bastantes locais que participan durante todos estes 3 días e hoxe venres comeza ás 7 da tarde, así que os que non sigan o informativo do mediodía ou incluso o no informativo da tarde-noite están a tempo a disfrutar destas tapas. Desde 7 da tarde hoxe ata as 10 da noite se poden degustar tapas en varios establecementos que hai no concello. Mañán sábado de 12 do mediodía a 3 da tarde e pola tarde e noite de 7 a 10 e o domingo tamén o mediodía de 12 de mediodía a 3 da tarde. O precio por tapa é de 2 euros. Os locais participantes son a taberna, a estación, o estanco, o parque, o tío Pepe, a Tella, Bar Golán, Morriña, o Panadeiro, Bar Orlando e Bar Pallas. As persoas interesadas en participar, ademais de degustar estas exquisitas tapas, poderán tamén obter premios a través dos rascas con premios sorpresa, como tamén na participación nun sorteo no cal se pode entrar presentando un cartón selado en 3 dos locais participantes. O sorteo se levará a cabo ao longo da próxima semana. Poden encontrar no cartel que xa está publicado nas diferentes redes sociais do Concello e establecementos, nos propios establecementos, na web do Concello poden atopar o cartel, donde se mostran os locais que participan e as tapas que ofrece cada local, para que cada un elixa a que máis lle apetece, a que máis lle guste e intente saborear as máximas posibles. Decir que, por exemplo, destacar entre as tapas os tacos de carrilleiras, o raxo con salsa de queixo, cachopín de rubia galega, bacallao con patacas ao sal, arroz con albóndigas, pulpo a feira con puré, aliñas de polo ao Perú, tostas de reixóns con queixo, pambao con perdiz en escabeche, picetas con crocante ou tosta de centola. Estas son algunhas das tapas que poden degustar, entre outras, xa dende hoxe ata o domingo no noso concello. Mais temas, mañán sábado hai sábados de baile. Mañán sábado é 7 da tarde a 10 da noite no edificio do Museo do Moucho, no local social de Cerceda, hai unha nova edición de sábados de baile que será amenizado polo dúo Marineda. Así que xa saben, todos os que soen disfrutar de sábados de baile, da música, da socialización, da boa compañía, da alegría, etcétera,
poden este sábado a partir das 7 da tarde e ata as 10 da noite no local social, no edificio do Museo do Moucho, poden disfrutar de sábados de baile. O dúo Marineda será o que se encargue. Mais adiante, o día 18, sábado, neste mes de outubro, tamén estará o dúo Mar da Vila para ofrecer unha nova edición. É dicir que no mes de novembro haberá outros 2 días de sábado de baile e no mes de decembro tamén outros 2 días. Pasado mañán, domingo, hai teatro musical, que estaba previsto que fora a pasada fin de semana e aplazouse para este domingo. Pasado mañán, teatro musical, homenaxe a Antonio Fraguas. Canta Miña Pedra Canta, así se chama a representación de música e literatura oral con Xoán Curiel e Charo Rita. En Canta Miña Pedra Canta, pónselle música algunhas cantigas do Cantigueiro de Cotobade, obra de Antonio Fraguas. De feito, o título tómase dunha antigua cantigua recollida moi preto da casa do autor. En este caso, o domingo 5, este domingo que ven ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, teatro para todos os públicos de xeito gratuito. E o xoves da semana que ven, día 9, se pode renovar o DNI en Cerceda. Previamente teñen que pedir cita na policía local, na planta baixa da casa do Concello. O día 9 se pode renovar o DNI en Cerceda ou tamén o pasaporte si o preciso. Tamén é necesario pedir cita previa na policía local. Decir que teñen aí que anotarse. Daránlle hora para ese día, xoves 9 de outubro, e tamén indicarán que documentos precisan levar, etc. Voltarán a estar o día 3 de decembro en Cerceda para facer o trámite de renovar o DNI. E un día máis lles informamos que o escritor cercedense Ramón Vilar continúa a presentación do seu novo libro. Moncho Vilar sigue coesta presentación ca súa nova obra, lembren, Nos estamos ben, non? Así se chama. Despois de presentalo en Carballo e tamén en Cerceda, agora fai o propio en Ordes. E hoxe venres día 3 no Museo do Traxe, no campo da Feira de Ordes, a partir das 8 da tarde. Hoxe, ás 8 da tarde, en Ordes. No acto estará a presidenta da Mancomunidade de Ordes, Susana García Gómez, o escritor e director de Espiral Maior, Fernán Bello, xunto co propio autor, Ramón Vilar. A obra xa pode mercarse en todas as librerías de Galicia. Lembren o nome, Nos estamos ben, non? Que é unha obra publicada por Espiral Maior que contén preto de medio cento de textos que unen o xornalismo e a literatura. Recordamosles que hoxe abriu o plazo para anotarse a viaxe que organiza o Concello de 5 días, que é a Salamanca e a Zamora. O Concello de Cerceda organiza unha viaxe de 5 días a Salamanca e Zamora e tamén os seus arredores. Será do xoves 23 de outubro ata o luns 27 de outubro. O prezo é de 565 euros por persoa en habitación dobre. Este prezo incluye a viaxe en autocar, hotel, pensión completa e guía de viaxe, tamén seguros. A inscripción, como decimos, abría hoxe, venres día 3, poden inscribirse na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais. E tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda continúa co seu programa de envellecemento activo. Esta é unha iniciativa que ten como obxectivo nos últimos anos de mellorar a calidade das persoas a medida que envellecen. Por iso se desenvolven actividades como talleres de memoria, ximnasia de mantemento, formación en novas tecnoloxías, obradoiros, os xa tradicionais sábados de baile, así como celebración de festas e datas significativas. En calquera caso, hai actividades como, por exemplo, en forma corpo e mente, que xa se está realizando ou vai a empezar a realizarse agora no mes de outubro. De novo retómase, xa se fixo nos últimos anos, en este mes de outubro retómase, igual que todas as actividades culturais e deportivas, tamén en este mes de outubro comeza esta actividade que ten como obxectivo é un envellecemento activo para xente maior nos locais sociais espallados por todo o Concello. Principalmente xa se está realizando ou se vai a realizar en Meirama, Queixas, Xesteda, tamén en A Silva ou en Cerceda,
e que vai a ser o igual que o ano pasado, no mesmo lugar e no mesmo horario. Comenzará tamén xa neste mes de outubro, é gratuito e poden sumarse calquera persoa que o desexe, ou ben anotándose no Concello ou ali mesmo nos locais sociais donde se desenrolan estas actividades. Agora falamos da ITV de maquinaria agrícola. A partir do día 9, é dicir, a partir da próxima semana, se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola en Cerceda. Nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo haberá unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control que se encarga de facer este trámite aquí en Galicia. En calquera caso, será dende o 9 ata o día 21 de outubro, pola mañán e pola tarde. Agás, por exemplo, o día 10, que só estarán pola mañán, ou a 17, que tamén só estarán pola mañán. Si queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. O Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía. Vai a ser neste mes de outubro, concretamente vai a ser o sábado 25 deste mes de outubro. O último sábado de mes hai unha xornada de micoloxía. O luns que ven, día 6, abre o plazo para anotarse. Como poden facelo? Como poden anotarse? Pois a través dun enlace que atoparán, de un formulario que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org. Aí, a partir do luns, atoparán un enlace, un formulario que terán que encher para anotarse a xornada de micoloxía que será o sábado 25. O luns abre o plazo. E tamén estamos nos últimos días, para xustificar as resolucións, para xustificar as subvencións que o Concello de Cerceda otorga para a escolarización, é dicir, para libros de texto, material escolar ou vestuario básico para este curso 2025-2026. Foron concedidas un total de 150. Agora todas elas, xa hai moitas que as xustificaron, ao resto que quedan pendentes que sepan que teñen ata o 13 de outubro, ata o 13 deste mes de outubro, para xustificalas, para presentar no Rexistro Xeral do Concello de Cerceda ou pola sede electrónica a documentación xustificativa do gasto realizado. É dicir, as facturas. No caso de que as persoas interesadas non as presenten, poden entenderse que ou perderán o dereito a recibir axuda recoñecida. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. En canto aos deportes, estamos xa na véspera da fin de semana, onde está mañán sábado e pasado mañán domingo, temos encontros e partidos dos nosos equipos para que vostedes se fagan en este caso, xa se podan facer organizarse para ver algúns deles, pois que sepan que, por exemplo, na primeira categoría Galicia, o Queixas recibe na casa o Cal. O Queixas que ven de perder in extremis con moita polémica a fin de semana pasada, recibe na casa o Cal, o pretende o Queixas retomar as victorias para seguir medrando na Liga. Queixas Calo, o partido é o domingo ás 5:30 da tarde no campo da Revolta. Queixas Calo, domingo ás 5:30 no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense se desplaza a Vilasantar. Vilasantar Atlético Cercedense, o domingo ás 5 da tarde en Vilasantar, o equipo do Atlético Cercedense que ven de enfrontarse no derbi e de vencer o San Martiño. E o San Martiño, pola súa parte, quere retomar tamén as victorias e pretende facelo na casa. San Martiño a Abellá. O partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo do Roxo. Pola súa parte, o Rodís a intentar de novo manter esa liña que enganchou o ano pasado a final de Liga e que este ano pois pretende retomar despois de conseguir tamén bons resultados nos últimos encontros. Rodís Teixeiro, o partido é o domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas. En canto ao fútbol femenino, comeza a Liga, o equipo femenino do Atlético Cercedense como novedade este ano no fútbol 11 de categoría galega, é dicir, xogará na terceira división Galicia de fútbol 11. Primeiro partido e vai a facelo fora da casa, Xuventude de Crendes Atlético Cercedense femenino. O partido é o domingo ás 12 de mediodía en Meangos. Os xuvenís do Atlético Cercedense xogan tamén fora da casa, Oza Xuvenil
Atlético Cercedense. O partido é o sábado ás 6 da tarde, mañán ás 6 da tarde, no campo de Antigua Leima. Un Atlético Cercedense juvenil que ven de vencer no último encontro e pretende seguir con esa racha. Os cadetes comenzan a liga na casa Atlético Cercedense Cadete San Tirso D. O partido é o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Os infantís aínda comenzan a semana que ven, mentras que os alevíns comenzan xa mañán sábado. Atlético Cercedense Alevín, Atlético San Pedro, mañán sábado ás 12:15 no Roxo. Tamén comeza mañán sábado os benxamíns. Atlético Cercedense Benxamín, Arteixo B, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. E os prebenxamíns tamén comenzan a liga mañán sábado na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín Montañeros. O partido é mañán sábado ás 11:10 da mañá. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Pallosaco Cerceda mañán sábado ás 8 da tarde no campo da Porta Santa en Pallosaco. E o domingo Atlético San Pedro San Martiño, domingo ás 10 da mañán en Iñás. Tamén xoga o domingo na segunda B o Rodís, segunda B de veteranos, Coirós Rodís, o domingo ás 11 da mañán no campo da Cortella en Coirós. Sorte a todos eles. Pois en canto tempo, mañán sábado, Galicia quedaremos nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións, cunha fronte pouco activa que vai a rozar a mitade norte da comunidade. Con isto, mañán en Cerceda teremos moita humedade nas primeiras horas do día, especialmente na costa, con brétemas costeiras no litoral atlántico e algunha néboa nas comarcas do interior. Co transcurso do día irán entrando nubes baixas polo norte da comunidade que poden deixar ceus anubrados, mesmo a posibilidade de algún orballo na provincia da Coruña, mentras que na mitade sur de Galicia os ceus estarán máis abertos. Mañán as temperaturas mínimas experimentarán un ascenso e as máximas sin cambios ou en lixeiros descensos. Os ventos soprarán de suroeste frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís e na redacción de quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.